A idea de facer un libro como da breve historia do reintegracionismo partiu do que na altura era o presidente da GAL, Valentín Facín, que me dixo, bueno, se me interesaba facer pois unha historia pois máis focada pois ao gran público, de carácter divulgativo, non? E me pareceu unha idea moi interesante facer unha historia do reintegracionismo pero divulgativa, non? Entón, collín ese reto e o que tratei de facer pois foi iso. O leitor, que vai encontrar o leitor coa revista do reintegracionismo? Pois vai encontrar a historia dun movimento con moi poucos traballos de carácter historiográfico e vai encontrar, digamos que, unha outra historia da lingua galega, non? Sobre todo, daquela historia que nos ocultaron, nomeadamente a partir de 1982, que é cando o isolacionismo construye unha historia da lingua galega onde os que defenderan a unidade lingüística galego-portuguesa simplesmente pois non aparecen nesa historia. Entón vai encontrar iso, e vai encontrar iso a partir pois dos primeiros ilustrados que xa defenderan na altura a unidade lingüística galego-portuguesa, e creo que para o leitor vai ser interesante tamén coñecer os debates normativos que se deran, por exemplo, pois moitas das publicacións do regionalismo ou na nosa terra ou no pueblo gallego, non? Son debates contextualizados onde aparecen as visións dos que defendían a unidade co portugués e aqueles que tamén estaban en contra. Entón creo que para o leitor vai resultar de interese coñecer como foi ese proceso de codificación normativa, non? Que problemas houbo a hora de facer a breve historia? Pois problemas derivados primeiro de que eu era unha persoa que viña coa anterioridade pois, do activismo lingüístico, non? Entón, a distancia que todo historiador ten que manter co seu obxecto de estudio, neste caso, era aínda máis perentoria, non? Entón, a primeira dificultade foi esa, non? Manter a maior obxectividade posible, ainda que sabemos que a obxectividade en historia é prácticamente imposible, non? E a segunda dificultade era concentrar, evidentemente, nun libro as características da breve historia do reintegracionismo, que está pensado para un público amplo, de carácter divulgativo, concentrar pois toda a historia desde pois, as primeiros, como decía antes, manifestacións do padre Sarmiento e o padre Feixóo até prácticamente a actualidade. Entón, iso obrigounos a descartar moito material que evidentemente ficou fora e que espero que en edicións posteriores pois, poida dar a luz, non? E finalmente, que imaxen ou que autoimaxe proxecta o reintegracionismo cara a sociedade? Creo que hoxe en día o reintegracionismo mudou moito a autoimaxen que ten mesmo de si mesmo, non? Pensemos que na década de 80 tiña unha imaxe moi elitista e moi académica, e hoxe en día penso que o reintegracionismo pensa de si mesmo que é un movimento atractivo, moderno e en parte tamén seductor, e nese sentido penso que esa autoimaxen que ten o reintegracionismo de si mesmo coincide coa imaxen que ten moitas persoas próximas do galeguismo, que tamén ven o reintegracionismo pois como algo hoxe en día máis atractivo, non? Como tal vez o único movimento que ten unha proposta de futuro para a lingua galega, pero se falamos, digamos que a poboación galega en xeral, evidentemente pois a maior parte da sociedade galega vive un pouco a marxen destos debates normativos. Pero bueno, non en tanto, o que sí que hai que destacar que nos últimos anos, e sobre todo a través da aprobación no Parlamento Galego da Iniciativa Legislativa Popular Paz Andrade, sí que se ten camiñado a dar pasos e a facer cada vez máis conquistas pois, para as teses reintegracionistas, non? E iso tal vez creo que é do máis interesante.